Ben, imos dar comezo á sesión ordinaria correspondente este mes de xullo. O primeiro punto de aprobación do orden do día sería a aprobación das actas do pleno do 5 de xullo e do 12 de xullo. Son videoactas, polo tanto, entendo que pódense someter á aprobación. Votos a favor? Queda aprobado o contido das actas. O segundo punto de orden do día é dación de conta das resolucións de alcaldía e actas da Xunta de Goberno. As de alcaldía, perdón, as da Xunta de Goberno son as correspondentes a número 11 e 12, sesións ordinarias do 11 do 6, 25 do 6, e as resolucións da alcaldía do 468 ao 575. E pasamos así ao punto 3, que sería a adhesión á Asociación de Entidades Locais pola Lingua Galega. E cedo a palabra á Concelleira de Normalización Lingüística. Moi boas tardes, paso a ler a moción, bueno, moción, ou a adhesión. A adhesión á Asociación de Entidades Locais pola Lingua Galega. O Estatuto de Autonomía de Galiza atribúelles ás administracións locais competencias en materia de lingua galega. Correspóndelles concretamente garantir o uso normal e oficial dos dous idiomas, potenciar o emprego do galego en todos os planos da vida pública, cultural e informativa, e dispor os medios necesarios para facilitar o seu coñecemento. A Lei 3/1983 do 15 de xuño de normalización lingüística dispón no seu artigo 25 que o Goberno galego e as corporacións locais dentro do seu ámbito fomentarán a normalización do uso do galego nas actividades mercantís, publicitarias, culturais, asociativas, deportivas e outras. O Plan Xeral de Normalización Lingüística do 21 de setembro de Galiza do 21 de setembro de 2004 contén, entre outros, o seguinte punto: Compre incluir a promoción do galego no concepto de servizo que o Concello e a comarca lle ofreza á cidadanía, tanto directamente como a través das empresas subcontratadas. Hai que poñer os medios para que todo o persoal traballador ao servizo directo ou indirecto da administración local ou comarcal teña unha actitude favorable ao emprego da lingua propia de Galiza, coñecemento oral e escrito, suficiente para atender nesa lingua ao cidadá e á cidadá que o desexe e que teña tamén práctica habitual na oferta positiva. A aplicación de política lingüística que sinalan estes mandados tivo a súa concreción ao longo dos anos nas entidades locais con accións de promoción do uso da lingua de diverso contido e incidencia. Constatouse asemade en diferentes momentos a necesidade de contar con ferramentas que permitisen coordinalas ou mesmo desenvolvelas de maneira conxunta para lograr dun xeito máis eficaz e eficiente os obxectivos perseguidos. Así é que se conformaron distintas entidades colaborativas entre os concellos, como poden ser o programa Apego, do que Rianxo forma parte, o Club de Debate, do que Rianxo, entre outros, tamén forma parte, Youtubeiros, en Regueifate, etc. A promoción do uso da lingua é unha competencia propia, como aclara o informe emitido pola Dirección Xeral da Administración Local da Xunta de Galiza, con data do 7 de maio de 2018. A respecto desta prestación do Servicio de Normalización Lingüística pola Administración Local. A dimensión que alcanzan os proxectos colaborativos e a necesidade de contar cunha base máis sólida que supere a simple coordinación puntual recomenda crear unha asociación que, de maneira estable, aglutine a vontade normalizadora das entidades locais e facilite a xestión dos programas conxuntos. Así pois, ao abeiro de distintas leis de asociacións, como poden ser a Lei Orgánica 1/2002 do 22 de marzo, ou o disposto na Lei 7L 975 do 2 de abril, etc., propóñense para a súa aprobación no pleno os seguintes acordos. Manifestar a vontade do Concello de Rianxo de adherirse á Asociación de Entidades Locais pola Lingua Galega. Designar a Adolfo Muiños como representante político da Corporación na Asamblea da Asociación e a técnica de normalización lingüística como representante técnico. Manifestar o compromiso deste pleno de incluir no orzamento xeral deste Concello os fondos necesarios para o pagamento da cota ordinaria de participación na asociación. Teño que dicir tamén que forman parte desta intento de asociación o Concello de Carballo, Pontevedra, Santiago, Compostela, Ponteareas, Ourense, A Baña, Negreira, Teo, Ponteceso, A Coruña, Dodro e Rois. Moitas grazas. Partido de Rianxo en Común. Nós, como non iba a ser de outra maneira, vamos a apoiar esta proposta, unha basándonos no Estatuto de Autonomía, que creemos que isto xa debía de estar máis instaurado nas propias entidades locais, e despois aparte na propia lei da 3/1983 do 15 de xuño de normalización lingüística. Creemos que vamos moi atrasados nese eido e apoiamos toda a medida que sea por aí, vamos. Entón, estamos de acordo e a favor de apoiar esta proposta. Mais nada, grazas. Gracias. Nós tamén estamos de acordo, por suposto, porque a lingua de Galicia témola que bueno, tratar ben, coidala e que a xente pois a queira. Dende o Concello de Rianxo, eu creo que dende sempre a lingua oficial sempre se lle falou, os modelos de impresos e todo estuveron en lingua galega, pero bueno, non está de máis asociarse con outros que tamén poden aprender nós deles e eles de nós. O que si temos, ou polo menos non vimos, que nós non podemos vir ver a documentación, é cal é a cota de inscripción, tamén quereríamos saber cal é a cota que temos que escribir, nada máis. Por a nosa parte apoiamos a proposta, gracias. Ben, detalles, digamos, pormenores técnicos traeránse a un debate posterior xunto aos propios estatutos da asociación. Este basicamente o que intenta dar o pé para seguir as conversas e poder participar como Concello de Rianxo na xuntanza. A cota evidentemente vai ser unha cota menor, simbólica, na liña un pouco do programa que temos do apego, por exemplo, donde a cota pois son, creo que son 1500, unha cousa así, 1500 o ano, aquí seguramente incluso sexan menos por formar parte deste evento. Pero xa digo, a idea é facer as conversas o abeiro dunha decisión plenaria, que poidamos continuar formando parte dos impulsores ou termos un equipo de normalización lingüística desde hai 2 anos, estar incorporados a programas en conxunto con estes outros concellos, e a idea é traer a un pleno posterior os estatutos xa tamén co borrador da cota, un pouco para facultar a posibilidade de continuar falando e negociando. Por eso queríamos tamén facer partícipes de que se está falando diso e que estaríamos aí. Digamos que sería esa asociación, sería a primeira asociación que se faría. En ese sentido estamos desde un primeiro momento, aínda non tendo equipo de normalización lingüística no seu día, son consciente efectivamente dese impulso normalizador desde o Concello, que levou no seu día tamén incluso a ter un premio como foi o Lois Peñanovo, impulsado polo Concello de Redondela, que corporación anterior e anteriores, xa non recordo agora mesmo o ano, pero levou, non? A idea é seguir profundizando nesa e, sobre todo, esta é unha plataforma de concellos donde os propios concellos deseñamos, traballamos e impulsamos proxectos en conxunto, participados, donde hai pois todos eses concellos que teñen gabinete de normalización que se incorporan tamén á estrutura. De aí que se traia e a un pleno posterior virá a ratificación dos estatutos e da cota. Vale. Entón, visto o sentir da corporación, votos a favor, quedaría aprobada. Ben, pasamos ao seguinte punto do orden do día, que xa é o debate de mocións. A primeira delas, hai varias, dúas en concreto de apoio á pesca do xeito. Comezamos pola primeira, que foi presentada con intento de que fora unha moción conxunta con máximo grau de aprobación arredor da defensa do xeito e motivado un pouco polo peche da xouba e da sardiña que vimos estes días a partir do 13 de xullo, creo recordar, que foi cando chegou o escrito do Ministerio de Medio Ambiente prohibindo a pesca do xeito o 13 deste mesmo mes. Entón, pois, defende un pouco a moción a concelleira, xeito. Votamos primeiro a urxencia, e votos a favor da urxencia, e pasamos. Bueno, como xa explicou o alcalde, ante a peche da xouba que aos nosos mariñeiros pois lle está afectando nestes momentos. Xa votamos a urxencia. Sí, defende xa. A urxencia xa foi, xa votamos. Xa foi votada. Bueno, pois por eso non. Moi ben. Bueno, pois a pesca volve a vivir xornadas difíciles, como o sector vólvese a mobilizar, mobilizouse xa en Bruselas, Rianxo tamén se mobilizou en Bruselas xa daquela, semella que volves a producir pois esta prohibición que ordena o Ministerio de Pesca, supostamente está motivada pois por que a cuota está explotada na súa totalidade, pero nós temos unhas 427 embarcacións as que actualmente se dedican a esta arte en Galiza, e que a maioría son da Cofradía de Rianxo, con 116 embarcacións, pero tamén están as de Cabo de Cruz, Cambados, a Illa, a Pobra do Caramiñal, Vila Xoán, todas elas pois da Ría de Arousa, así como tamén Redondela e cofradías tamén da Ría de Vigo. O xeito é un arte de pesca que é sostible, ten baixa pegada de carbono, practícase dende tempos memoriais nas rías galegas e non ofrece motivos para que se lles inclúa nunha normativa creada pois para protexer os hábitats mariños máis destructivos, como son cando as do cerco. Só o descoñecemento e tamén a irresponsabilidade pode posibilitar que a pesca artesanal, que sempre foi respetuosa co medio ambiente, sexa clasificada como pesca ilegal, xunto con outras que sí son extremadamente destructivas. O problema non está nesta flota artesanal, que debería ser a que deberíamos protexer. E por tradición mariñeira, por respeto ao medio ambiente, por ser o garante dunha pesca sostible, a pesca artesanal do xeito debería quedar excluída dunha norma que contén unha prohibición absoluta e indiscriminada. A súa aplicación tamén nestes momentos, na época de maior consumo en fresco e de suministros ás conserveiras da comarca, aboca ao paro a miles e millares de mariñeiros, ademais de por fin a un sistema de pesca tradicional que desde fai centos de anos é o principal sustento económico para un número moi importante de familias galegas. Por historia, por tradición, estamos na obriga de defender os dereitos recoñecidos no noso xeito, na nosa forma de vida. E tamén nos anos e anos que levamos pois, dando a coñecer tamén polo mundo adiante pois, a xouba de Rianxo e Rianxo ca xouba. E por todo elo que traemos a este pleno da corporación os seguintes acordos. Manifestar o apoio de toda a corporación ás cofradías afectadas, ao sector do xeito e á pesca artesanal en xeral, que deben quedar excluídas do sistema de cuotas. Un segundo punto que sería reclamar á Consellería do Medio Rural e do Mar da Xunta de Galicia e ao Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación a suspensión inmediata da prohibición do xeito e o adianto como mal menor dos cupos anuais. Este é un momento clave para a pesca do xeito do ano en curso. E un punto 3 tamén sería instar aos grupos parlamentarios do Parlamento de Galicia, do Congreso dos Diputados, dos eurodeputados galegos a defensa ata a súa consecución da continuidade legal do xeito e demais modalidades de pesca artesanal, da exclusión do sistema de cuotas e a asunción das competencias plenas da regulación das aguas interiores pola Xunta de Galicia. Trasladar este acordo ao presidente da Xunta de Galicia e ao presidente do Goberno de España e á presidenta do Parlamento Europeo. Moitas grazas. Ten a palabra. Sí. Era se podía meter xa a nosa moción que vai no mismo eido, así solamente se que incluir os nosos acordos na moción que presenta o grupo de goberno. Se non me parece mal. Sí, ao resto dos grupos, vamos, non só ao grupo de goberno. Sí. O alcalde podría pasar a moción, porque pensei que a tiña traída e confundíme cando a dixen na casa. Gracias. Gracias, perdón. A nosa motivación da urxencia é simplemente o que dicía o alcalde, Pois antes de comezar esta exposición, que é o peche do xeito, que se pechou agora pois, o 13 de xullo, eso é a nosa motivación da urxencia, máis nada. Digo, para votar a urxencia. Estades todos de acordo? Non sei se vai. No, a ver, por eso estou preguntando ao presidente da... Alto un pouco, hai que ordenar a cousa, porque estamos metendo dúas cousas nunha e logo ordeno eu a votación, de momento, e non o concelleiro da urxencia e da cousa. No, por suposto, por eso, a ver, está en bo plan, non hai ningún problema. Pero hai que motivar a urxencia antes. Sí, pero estamos na votación da nosa, entón non podemos... Pasaríamos, se vos parece ben, entón... Claro, aí hai dúas mocións, eu non sei cal vai ser o grado de apoio de ningunha das dúas. Polo grupo de goberno non habería problema a incluir dentro dos acordos tamén a descripción ou o que se fai, os puntos do orden do día, pero eu tampouco sei se eso vai motivar que algunha non se vote, pois tampouco quería que fose... Coa se está de acordo coa primeira ou non, ou coa segunda sí e coa primeira non. Por eso igual conviña pronunciarnos un pouco sobre a moción antes de iniciar e despois incluímos, sí. Vale, entón agardamos un segundo, por suposto, a facer unha rolda de intervencións e despois damoslle unha volta a ver si efectivamente incluímos os acordos. Vale, pois entonces nada, dicir que estamos a favor da motivación que expón o grupo de goberno e vamos a apoialo firmemente e esperemos que se nos apoie tamén a nós das propostas que queremos levar a cabo na mesma moción. Máis nada, grazas. Nós tamén estamos de acordo en que se busquen a maneira para que a modo de pesca tradicional e artesanal do xeito que é respetuosa e sostible, pois que quede fora desta obligación de peche, e incluso tamén, como se está pedindo, das cotas, porque realmente é nesta época cando a sardiña entra nas augas interiores e se non as pescas agora, depois non as pescas, entonces. Gracias. Nós estamos a favor da moción, tamén vamos a estar, xa adianto, dos compañeros aquí de Rianxo en Común. Solo que vemos unhas pequenas, o sea, queremos matizar que medio mezclan na moción que leu posible prohibición do xeito co peche da sardiña, que son cousas diferentes. Nos apoiamos, o que si decimos tamén que hai que regularlo de algunha maneira, ben por cuotas ou ben por esforzo pesqueiro. No punto 2 tamén dixeron o da Consellería de Mar e Medio Rural, eso no 2015 separouse, simplemente hai que instar a Consellería do Mar. E bueno, decir que o xeito que as frotas galegas do xeito de do cerco poderán volver a pescar a sardiña a partir de agosto. A Unión Europea autorizou a apertura da pesquería para a segunda campaña do ano, do 1 de agosto ao 30 de setembro. Tamén que o apoiamos, a continuidade legal do xeito, que xa sabemos que é legal, e as aguas interiores da Xunta de Galicia está recollido no Estatuto de Autonomía, que iso tamén o deixaban medio de incógnito. A maior abundamento saben que se está regulando a pesca do xeito a través desta xestión. Tamén o patrón maior daqui de Rianxo está traballando no plan de xestión do xeito de Galicia, porque forma parte. Entre hoxe e mañán sei que tiñan unha reunión, esperemos que chegaran aos maiores acordos posibles. Decir que vemos que apoiamos totalmente que se abra xa dunha vez a pesca da sardiña, e que así o queremos para o poblo de Rianxo e todos os pueblos da ría que se ven perxudicados por isto. Mais nada, moitas gracias. Ben, dúas cousas, efectivamente, que corrixir o tema da Consellería, que é do mar, centrarse na Consellería do Mar. Basicamente, un pouco a moción intenta precisamente diferenciar o que é a pesca do xeito das outras pesquerías. Esta é unha que busca basicamente centrarse no xeito sin entrar a outro tipo de consideracións arredor de outro tipo de flotas que explotan sardiña ou explotan algún outro tipo de cousas que efectivamente pode quedar dentro do ámbito da Unión Europea e tal. Nos o que intentamos era centrar e salvar o xeito por artesanal, porque é insignificante o sistema de cotas de todos os xeiteiros, do conxunto dos xeiteiros, en comparación co que pesca un solo barco do cerco ou de outro tipo de pesquerías. Entón intentamos centrar nunha proposta local a salvagarda do que entendemos que é un sector, é unha maneira de pescar que debería estar excluído absolutamente, non entrar dentro deses cupos. Non hai máis regulación que a que os propios mariñeiros fan, de que cando poden pescan, cando non pescan, de que se hai xouba pescan, e se non, que é unha xouba que nace na propia ría e que non forma parte dese volumen de peixe, que son as grandes correntes europeas que vai desde o sur de Portugal e se mete pa lá, desde África pa arriba hasta seguir cara a Europa. Entón o xeito ocúpase basicamente de pescar o que aparece aquí, no medio da ría, non vai a outros lados. Entón intentamos centrar neso a salvagarda para que de alguma maneira se intente preservar. Ademais diso, creo que a moción que presenta Rianxo en Común engade unha serie de consideracións a maiores sobre unha negociación que se está dando no ámbito da Unión Europea, que centra en cuestións técnicas temas de malla, pero vai un pouco tamén intentando que na negociación pequena que se está facendo, pequena ao meu entender, que no sentido de que eu non quería entrar ou non queríamos entrar en debater as mallas, nin a lonxitude do peixe, nin tal, senón intentar excluir o sistema do xeito por artesanal e sustentable do sistema de reparto de cuotas. Ora, se hai que efectivamente ir a un reparto de cuotas e non sei que, pois efectivamente que se incorporen estas consideracións de tipo técnico que poden abrir unha porta ao sector. Vale? Entón, Nos, o gallá, que non houbera que ter estas consideracións ahora mismo no aire, pero evidentemente témolas porque son evidentes, vamos, é que isto xa non ven de agora, senón do 2014 e anteriormente. Entonces, pois por eso as nosas reiteracións con esta proposta de moción é eso, no, de que en 2014 a Comisión lanzou unha proposta para prohibir completamente as redes de enmalle de deriva. Esta proposta creou moita preocupación na Galiza porque supuña a prohibición da arte tradicional do xeito en sí, que claro, evidentemente non é, como vostede dicía, non é o mismo xeito que o cerco. E tampouco con isto queremos culpabilizar a nadie do cerco ni nada polo estilo, non se vaya a malinterpretar, pero evidentemente as aguas interiores pois debían estar reguladas a nivel pola propia Consellería da Xunta e non como está pasando agora mesmo polo propio Ministerio de Mar. Entonces, pois, quería facer ahora a exposición do motivo que a Comisión e o Parlamento zanxarán a polémica alegando que se lle daría unha solución no debate do regulamento de medidas técnicas. Pois ben, en marzo de 2016 a Comisión fixo a súa proposta de regulamento sobre a conservación dos recursos pesqueiros a través das medidas técnicas. O Parlamento Europeo fixou a súa posición sobre esta proposta en xaneiro de 2018 e a Comisión na súa proposta non recoñece esta especificade coa prohibición de utilizar para os pequenos peláxicos unha dimensión de rede inferior a 50 milímetros. O xeito quedaría prohibido, entonces, con esa prohibición. Por eso a nós nos preocupa moitísimo que estas negociacións sigan adiante con este tipo de medidas. A posición do Parlamento tampouco o recoñece ao ser rexeitados as dúas enmendas que facían referencia ao xeito. O Parlamento Europeo asume como propia a proposta da Comisión para a pesca de pequenos peláxicos. Na actualidade, o regulamento atópase en fase de negociación coñecido como trílogo e só será posible introducir nestas negociacións algunha especificidade para salvagardar a arte do xeito se o Consello por enriba da mesa nas negociacións, polo que sometemos á aprobación desta Corporación Municipal os seguintes acordos. E sería a primeira, dirixirse ao Ministerio de Pesca para que dea os pasos necesarios para que o Consello introduzca as negociacións en curso sobre o regulamento de medidas técnicas que nas aguas suroccidentais a rede de deriva única coñeza como xeito de lice malla dimensións entre 23 e 40 milímetros. Perdón. Anexo 7 da proposta. A segunda é que se dirixa ao Consello de Mar para que utilice os mecanismos dos que dispón para o Consello asuma a introducir nas negociacións esta proposta sobre o xeito. Mais nada, grazas. Ben, entón, pronunciámonos outra vez, Partido Socialista. No, como xa dixemos, no, simplemente eso que dixeches, se fora necesario despois entrar en defender máis o xeito, pois claro, Pero senón era eso, que queríamos que se poida pescar a sardiña que agora temos nas aguas interiores. Partido Popular. Nos apoiamos, vemos que é unha moción verídica e moi ben elaborada. Mais nada, gracias. Ben, pois entón, como facemos que proposta fai? Para facer, meter os acordos? Eu dicía de meter os acordos, porque a exposición en sí, a ver, bueno, pódese recoller algo puntual. Podemos unificar as dúas tamén, é verdade. Para facilitarlle a redacción da acta, no que a unificación... Sí, é que eu creo que en sí non sei. Queres meter algo do corpo? Esta está ratificando o que é o nivel regulamentario que nos ten a Unión Europea. Bueno, pois entón deixa da nosa man meter a exposición de motivos, incluiríamos a exposición de motivos. A ver, eu sempre que non se o trasfondo da propia moción non se cambie, pois evidentemente non cambiaba nada. Pero a exposición tamén eu creo que é bastante pequena para poder introducir na propia... Sí, non, si eu non digo iso, pero habrá que darlle algunha sí, claro, sí. Mínima redacción, decir, engadimos a este texto a exposición de motivos, claro, solo me refería a eso. Vale, e meteríamos os dous puntos de acordo e tal. Vale, pois con esa consideración pasamos á votación. Votos entón a favor, apróbase por unanimidade unha moción única de coa unión das dúas. Vale. Pasaríamos á segunda, á terceira neste caso. Perdón, nada, é última moción, votamos a urxencia é da de Educación Social. Ben, esta moción basicamente ven a través do Colexio Oficial de Educadores Sociais, unha profesión que ven desde tempo reivindicando e ten rango universitario desde 1991, e a necesidade e o papel que ten a educación social no ámbito da nosa sociedade. Hai que dicir que o Concello de Rianxo prácticamente desde un primeiro momento, polo carácter, digamos, académico no que son os profesionais que forman parte do propio Concello, sí que hai, non sei se na totalidade ou prácticamente a totalidade, responde ao perfil de educador social, a xente que está traballando no ámbito de cultura, parte de educación familiar, quero dicir que ese xa é un perfil existente no Concello. O que sí creemos, un pouco a idea de traer esta moción de apoio é que é unha profesión de carácter pedagóxico, creo que achega puntos moi positivos para o que é o desenvolvemento das cidadán e dos traballos que se poidan realizar dentro dos concellos, que teñen un perfil propio e sustantivo á hora de traballar, un método tamén pedagóxico, un método de traballo, un método de inserción tamén na sociedade, no que é a propia administración local debe contar co perfil dos educadores sociais como calqueira outra profesión, como está perfectamente regulado, sabemos quen forma parte dos gabinetes de traballo social, como sabemos perfectamente quen forma parte dos gabinetes de deportes, como sabemos perfectamente quen forma a estrutura digamos, organizativa dos departamentos de intervención. Pois entendemos que tamén é necesario ese apoio á profesión de educación social polo seu papel na sociedade, que debe ter espazos reservados para realmente profesionais, para evitar tamén non só cuestións de intrusismo, sino de baixa cualificación, baixos salarios, e que, polo tanto, é unha proposta que queremos apoiar, non? De aí que quixéramos facer nosa este papel dos educadores sociais apoiando esta moción para regularizar a profesión de educación social a través dunha lei. De aí que os acordos, basicamente, bueno, non quero citar os moitos lugares onde se dá a profesión de maneira académica, son varias as universidades onde está perfectamente regulado, os currículums tamén académicos que dan estes estudos, polo tanto, bueno, creo que hai aval suficiente en moitas institucións, en moitas entidades universitarias como para que deamos o apoio tamén a esta moción que, como dous acordos, insta a Xunta de Galicia a regularización da profesión da educación social a través dunha lei galega de profesionalización da educación social, e un segundo que é instar a Presidencia do Goberno de España a desenvolver unha lei de regularización da profesión de educación social a nivel estatal. Este é un pouco os dous acordos. A palabra tena Rianxo en Común. Nós, como non ia ser de outra maneira, pois evidentemente vamos a apoiar esta moción. De feito, nós xa creo que en 2015 ou 2016 fixemos unha proposta similar a esta, e evidentemente pois non ten outro sentido que apoiar este tipo de mocións, xa non só a educación social, sino de outros ámbitos tamén, pero especialmente esta, que é unha reivindicación pois histórica, que pois polo menos na última década que se leva reivindicando, e exactamente como non ia ser de outra maneira. Estamos a favor e máis nada, grazas. Nós tamén, por suposto, estamos de acordo e recoñecemos a importancia que ten que os profesionais estean ben formados, estén ben pagados, podan actuar sobre a sociedade, que non temos por que esperar a que haxa problemas, senón que poden axudar a previlos e a facer a cidadanía moito máis responsable e implicada na búsqueda do ben común, para que todo o mundo traballe polo conxunto da sociedade e teña en conta que hai que coidar as cousas e respetar aos demais. Nada máis, estamos de acordo. Voceiro do Partido Popular. Nós estamos de acordo. Tamén nos gustaría manifestar o noso apoio á educación social como profesión que cubra as necesidades e demandas da cidadanía xeradora de cambios sociais a través da educación. O que nos gustaría tamén que a maiores de instar a Xunta de Galicia que se puxera que en colaboración coas deputacións provinciais e Cafegán para facer un pouco máis forza, fomentemos a incorporación nas súas políticas dun maior protagonismo da educación social desde o convencemento de que se trata de unha peza clave para promover a transformación social. Instar a Xunta de Galicia a dirixirse ao Goberno de España para que analice a necesidade de regularizar a profesión de educación social. Por a nosa parte, darlle a importancia que ten, e creemos que si hai máis entidades que se poden sumar a facer esta forza, pois que benvidas sean. Por a nosa parte, máis nada, gracias. Ben, entón entendo que a proposta sería incluir dentro dos acordos, non sei se chamarlle un terceiro acordo ou si que facer mención a FEGAMP e as deputacións. Digo porque Deputación e FEGAMP non poden regularizar a profesión, si que poderán potenciar, apoiar. Que colaboren ca Xunta de Galicia. Vale. De acordo, pois con esa salvagarda votaríamos a moción. Ben, votos a favor. Tamén xa é por unanimidade. Ben, pasamos ao apartado de rogos e preguntas. Comenzo con dous que, revisando a acta, dúas contestacións que quería incluir neste pleno, que responden a preguntas da anterior sesión. Un deles se refire ao plan de emerxencias municipal, o que ten que ver con incendios e inundacións. Teño que dicir que, recabando información alrededor diso, está moi avanzada a proposta que a empresa contratada Previnem está realizando. É un proceso que tamén é participativo, polo que tamén recabou datos e xuntouse con comunidades de montes para elaborar a proposta dese plan de prevención de incendios, ese plan de emerxencias que ten que ver co tema das inundacións. Creo que entre o que resta de mes e o mes de agosto teremos unha proposta sobre a mesa para debater e facer unha proposta técnica. Pero se está traballando tanto con comunidades de montes como servizos técnicos, como tamén se está recabando da Consellería tamén se está recabando datos para poder materializar ese plan de emerxencias. Agora, dime. Que grado de cumplimento levamos? Era simplemente, era a nosa motivación da pregunta. Grado de cumplimento? Do propio plan. Si aínda non se fixo. Ah, non está feito. No, estaba comentando de que dentro dos días chegará. Pero si se refire a outra cousa, que é o tema da limpeza das malezas, non está computado. Claro, vamos a ver, eso estáse facendo, ese dato pedireino para a seguinte sesión. O que sí que podo dicir ao respecto é que se está vendo un máis elevado que outras veces, non podo dar o dato, parece que existe máis conciencia, que están desenvolvéndose convenios tamén, comunidades de montes directamente coa Xunta de Galicia. É fácil ver zonas que antes estaban bastante con moita maleza e que se procedeu a limpar bastantes hectáreas de terreo e que hai moitísimas tamén, non quita para que haxa aínda moitas que limpar. A maior dificultade que falamos moitas veces, multipropietarios, temas de herdanzas, datos así que están facendo que sexa bastante tedioso poñer en marcha a maquinaria, pero que, bueno, que avanzouse moito con respecto ao ano pasado. Creo que está quedando un pouquichiño a conciencia na sociedade de que é necesario realizar ese tipo de intervencións. Sí que hai algunhas multas tamén, algunhas sancións económicas postas en marcha. Hai cerca, eu creo que recordar que estamos falando de cerca de 100 e pico ou 200 propostas con sanción. O que hai que ver é se acatan a lei, en principio non daría a pé, pero algunha seguramente sanción derive, para posibilitar que o Concello, en último caso, tamén poida realizar de maneira subsidiaria esa intervención. Hai unha pregunta que tamén relacionada a isto, era a Xunta puxo a dispor pois, unha pequena subvención. Era se o Concello estaba facendo, se estaba acollendo esa subvención ou non. O Concello vaise poñer a todas as que salgan, en este caso. Pero ahora mismo non está, non? Nós temos dúas brigadas que van entrar en funcionamento. A parte de eso. A parte diso, e máis do de convenio de limpeza de camiños e tal. Nos entraremos a facer esas limpezas de maneira subsidiaria, pero para que poidamos entrar e facer uso desa subvención e desas axudas, temos que ter a ferramenta legal que nos faculten ao Concello a, despois de ter seguido todo un proceso administrativo, poder entrar nunha finca dun particular. Entón, eses expedientes aínda moitos deles non chegaron a ese nivel de execución para que eu poida mandar brigada de obras ou de unha empresa a realizar unha limpeza que despois, evidentemente, nos teñan que aboar, sexa pola subvención ou o propio paisano, que é o que todos desexamos, que ao final os donos dos terreos son quen ten que abonar a súa cantidade. E logo había outra referencia ao plan xeral. O plan xeral, eu creo que foi nunha xunta de portavoces, comentei que chegaran xa as contestacións técnicas ás alegacións, o que é o tomo de alegacións está. Nos vindeiros días seguramente nos poñamos a traballar con eles cando se incorporen todos os servizos xurídicos ao Concello, pero tamén na última semana chegaron tamén documentos básicos tamén para o Concello, como son xa unha proposta do Plan Xeral adaptada á Lei do Solo do 2016. Temos a proposta xa sobre a mesa, que nos la virán explicar o equipo técnico nos vindeiros días. Esa proposta, por así dicilo, é o plan adaptado, coas alegacións incorporadas e todo iso. E, aparte diso, un segundo documento que hai que remitir á Consellería de Medio Ambiente, que é a Memoria de Impacto Ambiental, que tamén son unha documentación que vai incluir, de aí un pouco a complexidade, para mandar esa memoria de impacto ambiental hai que mandar proposta de memoria, máis o plan xeral adaptado á lei de 2016, o proxecto de plan xeral adaptado á lei de 2016, máis a documentación toda das alegacións, a contestación aos aproximadamente 30 informes técnicos que se remitiron ás diversas instancias ministeriais e administrativas da Xunta, máis a información relativa a todo o trámite de información pública que deu lugar ás alegacións. Entón, todo iso, e falta un cuarto elemento, que son unha especie de consideración, un mapa tipo GIS coa documentación de alegacións e determinados elementos. Todo iso hai que remitilo nos vindeiros días á Consellería de Medio Ambiente para iniciar o trámite de informe de pacto ambiental. Entón, en todo caso, iso vaise producir, espero que axiña, porque é un documento que non ten, bueno, hai que xuntar toda esa documentación, moita dela xa está en CD, xa temos varias cousas elaboradas, e mandarase para informe de impacto ambiental xa. Teñen non moito prazo para contestar, ahora mismo non recordo, pero creo había unha perspectiva que eu penso que podemos intentar cumplir, que é cara a finais de ano que estea a documentación toda no noso poder para poder aprobar plenariamente o plan. Entón, esa é un pouco a perspectiva. Pero, técnicamente, toda a documentación entrou a semana pasada no Concello. Virán nos vindeiros días a explicarnos o contido, as alegacións, como comentaba, están aquí, hai bastantes, un 60 e pico % contestadas afirmativamente polo equipo técnico, ou total ou parcialmente, bueno, veremos cando nos sentemos co equipo técnico e nós mesmos, pois, como nos satisfai é así. Pero o que é a nivel técnico, xa digo, entrou na pasada semana toda a documentación para o informe de impacto ambiental, que é o último documento, por así dicilo, técnico. Entrou tamén un documento máis de patrimonio, un informe técnico parcial, e despois pois dispoñemos do necesario coa nosa adaptación ao plan de 2016. Entón, bueno, a perspectiva é, ahora vai quedar un pouco nas nosas mans a parte máis de aprobación política xunto cos técnicos do que ali está. E esa é un pouco a contestación e pasamos aos rogos e preguntas desta sesión. E nós, desde o noso grupo, non sabemos se é problema técnico ou político, pero vemos que desde 2014-2015, que se empezou co propio plan, vemos que... Perdona, Tito. Vemos que eso, que parecenos, non sei, un pouco de recibo que a estas alturas que creo que xa debían de estar un pouco máis avanzado do que está. Pero bueno, vamos continuar cos rogos e cas preguntas. A nosa primeira motivación é o venres 13 de xullo vimos que se pechou unha das orquestas que estaban aquí nas festas do Carmen. Queríamos saber cal foi a motivación dese peche, desa clausura desa orquesta. Queríamos saber as motivacións e se hai algunha responsabilidade ou non política ou administrativa ou... Que non houbo concerto ou non houbo actuación. Que se clausurou por a policía local colleu e clausurouna. Pero non houbo actuación? Pois non o sei máis seguro, tería que informarme mellor, pero non estou seguro. Houbo actuación despois? Sigo por ser preciso na contestación. Foi cando estaban montando, precintaron a orquesta. Pois o que di o compañeiro cando precintaron a propia orquesta, cando en principio debía de ter... Cando estaban montando, viñeron precintar. Pois, bueno, polo que se supón que tiña a documentación, pois a propia documentación que se establece, que se pide, pois que tiña acorde ao que se estaba pedindo. Pois máis nada, simplemente por aclarar, non queremos acusar a nadie nada por estilo, pero queremos aclarar esta cousa. E despois, por outra parte, é unha reivindicación que levamos feito no Rianxo en Común e outros grupos como pode ser o PSOE e o PP, que é sobre as rúas. As rúas de Rianxo hoxe en día dan un pouco de asco. E eso calquera que vaya pola rúa, vaya andando por aí, pois xa ve que hai regueiros de todo tipo, creemos que isto é inasumible. No verán, ca calor que fai, ademais, pois, por favor, eu creo que aí debíanse de poñer un poquinho máis as pilas. Creo que outros anos xa temos feito algunha reivindicación similar, pero que este ano eu creo que pois será pola motivación que non chove. Despois ás veces din pola Xunta cando polos incendios que sempre están aí co tema da chuvia, pois parece que agora mismo co grupo de goberno pasa algo polo estilo, que como non chove, pois non se limpan tanto as rúas. Bueno, máis nada. Tamén, perdón, para setembro, pois faceremoslle recordancia das propostas e rogos que levamos feito ata agora, porque vemos que hai varios que non se responderon. Me encargarei de que para o próximo pleno, pois eso. Máis nada, grazas. Gracias. Nós queríamos, creo que xa en algunha ocasión fixemos referencia a isto, pero siguen insistindo, a xente sigue a queixarse da iluminación que hai no paseo marítimo, Eu non sei se é problema da luminaria ou eu sei que a xente non vai cómoda, incluso din que non ves nin quen se che acerca hasta que está cerca de ti. Entonces habría que ver a ver de que xeito se pode subsanar eso. Nos era algo, No, quería matizar simplemente que a iluminación da mañá hai unha chamada contaminación lumínica, tampouco nos pasemos porque eu vivo cerca do paseo e sei o que se fala. Xa, pero bueno, respecto das rúas de Rianxo, tamén observamos que as xardineiras tamén están un pouco descoidadas, tamén, bueno, había que ver se se poden ordenar un pouco máis. E agora pasamos ás preguntas. Queríamos saber que cando se van a limpar os sendeiros que levan ás praias e as praias das parroquias. Se queres, poñémoslle unhas comillas ás praias, xa sabes a que praias me refiero. Porque, claro, non podemos esperar a que vaya a que toque a limpeza na parroquia, porque non vamos a prorrogar o verán. Entonces, como xa dixemos, eu creo que foi a finais de abril ou así, eu creo que é a época na que córtaselle e despois a erva nace, pero a xente anda por riba dela e xa non é o mismo. Entonces, parecenos que... E ademais, tamén hai cerca de interseccións e cruces nos que se non se limpia habitualmente, pois ao mellor haberá que poñer un espello para que a xente poda salir con seguridade á carretera. Tamén queríamos outra, que se sabe dos saneamentos e abastecementos das zonas do Concello que aínda non o teñen, como pode ser case todo o núcleo de Quintáns, o saneamento do campo, da zona do campo de fútbol en Santa Lucía, por aí nas Folgueiras, e ha de haber moitos máis, eses flecos que quedaron pendentes, pero que, bueno, que había que ver a ver como se van acometendo. E cando se vai empezar a bachear, porque en algunhas pistas xa hai baches que non poden esquivar e a xente non ten máis remedio que pasar por eles. E outra é, se teñen coñecemento de que fai uns días dende a xubilación da matrona, pois agora pretenden, bueno, pero era mellor tela toda a semana, que era unha profesional que estaba aí toda a semana, e agora pretenden que a profesional que mandan que veña un día. Isto non pode ser, non podemos admitir, porque realmente atende a recién paridas, preñadas e mulleres. Entonces, ou temos que facer, sería bo facer unha moción dende a corporación, ou senón nós temos pensado preparala, porque nos parece que este profesional é importante. E non poden nin facer clases de preparación ao parto, porque concentranlle todo pa un día da semana e non pode atender con xeito todo o que... E gracias a Dios estamos tendo tamén un boom neste momento de nacementos, así que deberíamos de preguntar por eso e non admitir que pase como ao do pediatra. Eu non sei o pediatra neste momento como van a sustituir, pero... E ademais tamén quería facer fincapé en algo que aínda non é a corto plazo, porque non está pasando neste momento, pero a medio plazo vai a pasar tamén cos médicos de familia. Neste momento xa hai 3 vacantes neste centro de saúde, e a medida que se vayan xubilando, non nos vayan a deixar sin... Hai que ver. Quería recordar tamén cando se vai a limpar as cedras que están en riba do tellado do Muño da Ponte. Falo do Muño da Ponte porque o vexo casi todos os días e xa que está restaurado non o deixemos agora abandonar de todo. E creo que nada máis por hoxe. Xa sumándome á pregunta da, bueno, o rogo da compañeira tamén ao da Lagarteira e tamén os que hai por ali por arriba. Empezamos tamén cos rogos. Na calle de abaixo, si poden poñer algunha planta nos maceteros ou se non podar as que hai, porque a imagen vamos, deixa bastante que desear do que é unha planta e do que é, ou para que se pon unha planta. Na calle de baixo tamén poñer algunha papelera, se pode ser. Rogamos tamén que recollan as ramas da playa do Pazo. Sumarnos tamén ao do paseo marítimo, porque tamén tuvemos máis queixas nos tamén de veciños queixándose por o tema da luz. Non sei cal é nin o problema nin a solución exacta que se lle pode dar a iso, pero de feito era tamén lle habían dito, esta mesma tarde tamén lle dixeron, e sumarnos a eso. Por a nosa parte, máis nada, gracias. Desde o noso grupo tamén queremos reivindicar que desde que se acaba o que o curso superior, bueno, superior de facultade e demais, vamos, pois que as líneas de autobús, pois as regulares, pois deixan de vir como viñan antes, non hai as mesmas líneas. Pois reivindicar que haxa un servizo mínimo de liñas pois a unhas determinadas horas aquí en Rianxo, por suposto, sí. De feito, tuve en queixa de varios turistas que veñen aquí e de xente de Rianxo pois que non ten carné e ten que desplazarse a Compostela en autobús. Sí, o que vai a Compostela, correcto. Sí, sí. Mais nada, grazas. Empezando por este último, dirixirémonos arriba e máis tamén ás comisións que se poidan realizar de transporte para que se manteñen as liñas en todo o ano. En todo caso, quen autoriza ou non autoriza liñas non é o Concello, nos podemos pedilas e intentaremos nos foros nos que teñamos posibilidade reivindicar o tema das liñas de transporte. En todo caso, imagino que son criterios de tipo económico, basicamente, entón falaremos nos foros onde se necesite, onde sexa preciso para impulsar que se manteñan os servizos. A iluminación do paseo marítimo, e así tamén casi aproveito para falar e avanzar, nós estamos pendentes dunha subvención do IDAE, para a sustitución de boa parte das luminarias, entre as que están as propias do paseo marítimo. A iluminación é a que era, é dicir, porque o modelo é un modelo que non implantamos nós, é o que tiña o paseo marítimo cando tal. Entón, haberá que buscar de alguma maneira un novo modelo que apunte igual para baixo e que sexa un pouco bastante máis efectivo para dar luz no paseo. Está incluído dentro dos cambios que se prevén con esta subvención, unha subvención que as primeiras orientacións que temos é de que se vai aprobar e que nos vindeiros días seguramente teñamos xa coñecemento oficial, vai por bo camiño. Na posición na que estamos están sacando agora varias aprobacións, e xa digo, unha aprobación importante porque implica prácticamente cambiar as 3.000 luminarias do Concello, máis tamén boa parte dos cadros de luz. Entón, aproveitaríamos tamén para luces ineficaces, como son as ineficaces ao meu entender, porque apuntan para arriba en vez de apuntar para baixo, para o chan, tamén as daqui do propio campo de arriba, que tamén son tipo globo, que eso non é eficaz para apuntar, e tamén as do paseo marítimo, entre outras. Tamén algunha das reivindicacións que tamén en algún momento trouxemos aquí ao pleno, como era unha falta de iluminación en zonas interiores da Ribeira, tamén estamos cunha axuda conseguida para tamén poñer algunha farola nos tramos interiores da Ribeira, para mellorar tamén o tránsito de luz e non ter que depender dos focos estes tan grandes de portos de Galicia que hai, non? Entón tamén está en marcha. Compartimos a reivindicación, nós evidentemente tamén vemos o da limpeza das rúas. A semana pasada, perdón, a principios desta semana comenzaron xa a realizar unha limpeza coa carroceta na rúa de arriba, na rúa do medio. A idea é que xa, non sei se xa mañán ou o propio luns, pois continúen calle de abaixo e boa parte das rúas de Rianxo que serán baldeadas e limpadas tamén de instrucción tamén para unha limpeza e incluso adquirir algún elemento adicional para mellorar a capacidade de limpeza da carrociña, bueno, do pequeno vehículo que temos, para mellorar a limpeza a presión das rúas e das beirarrúas, un pouco coa idea esa. Ahora, tamén hai que ir ao fondo de onde están moitas destas limpezas, que tamén demostran ás veces comportamentos non moi cívicos de algúns bares, non moi cívicos de algúns comerciantes, non moi cívicos pois, de algunhas persoas que bueno, nin coidan os seus cans ou tiran o aceite despois de facer as súas cousas por algún lado, ou propios establecementos que veñen ás veces a festividades do Concello, pois que tamén tiran así, que non é normal tampouco. No, eu estou, perdón, estou respostando ao que estamos facendo e ao que está en marcha. Entón, está en marcha iso, pero aparte non se poña de parte dos que ensucian as rúas. Porque, claro, porque se nos poñemos de parte, dos que ensucian e lle damos a razón e de que poden, sí, e de que poden ensuciar o que queiran, que despois vai vir o Concello a resolver eses problemas, pois tampouco lle dei a razón a eles. Eu estou dicindo que se vai facer e que compartimos a preocupación de todos os grupos para a limpeza. E que empezou. Moitos é de hosteleiros, que hai que sacarlle as mesas ou as sillas se hai restos de aceite que non é de un transeúnte, nin é dun veciño, nin é dun veciño. Sí, efectivamente, por eso hai que facelo, dar a resposta e aparte limpar, eh? Pero é o que acabo de dicir, que vamos a empezar a limpar porque lle estamos dando a razón, pero tampouco lle dé usted a razón aos que ensucian, eh? Non se poñe de parte deles porque ás veces tamén hai que quitarlle a razón a xente que é incívica. Pareceu entender que, bueno, total, no, pois a nosa parte acabamos de decir que temos que facelo e que se vai iniciar esa limpeza. Pero aparte diso, pois permítame facer no meu período de contestación pois esa reflexión de que tamén é necesario iso, non? E é importante facelo. En todo caso, como lle acabo de decir, Rúa de Arriba xa se fixo, Rúa do Medio, mañán veñen a Rúa de Abaixo, cómprase un módulo novo para mellorar a limpeza das rúas, porque é absolutamente necesario e compartimos tamén esa inquedanza como o resto dos grupos de Rianxo, non? En canto que a matizado de que efectivamente houbo esa actuación, a lei esta dos espectáculos, xa non esta última, sino a anterior, creou moitísima alarma e creou moitísimo, digamos, desamparo. Os concellos non queremos ter ningún papel incluso coa regulación das festas, que non é o que nos interesa, ningún. É dicir, a nós facemos as inspeccións ou facemos algún tipo de visita porque non lo exixe a lei, pero non se pediu desde os concellos, queremos ser os que vixilemos que as verbenas son así ou os horarios das verbenas. Porque ahora tamén hai esa parte de que vamos ter que ser os concellos os que poñamos tope ao fin das verbenas. Cando aquí temos unha tradición de remate ás 5 ou 6 da mañá, nos encontramos que ahora tope son ás 4:30 e obrigan aos concellos a ter que poñer un tope ás veces ás 4:30 das festas de todas, non? Entón, é o papel. A ver, é que, vamos a ver, eu, por favor, vouche contestar. Pero creo que non está contestando. Sí que vou, pero tamén estou facendo unha reflexión sobre a lei que motiva iso, porque sin facer referencia á lei que motiva iso, non se entende que o Concello vaya a fastidiar ás veces as comisións de festas, cousa que eu acabo de dicir, non é algo que nós pedíramos, non teño ningún interese en andar a fastidiar a ningunha comisión de festas, nin en horarios, nin en montaxes de palcos, nin en regulación de nada, ningún interese. É unha motivación que ven dada porque aparece unha lei que nos dá esa obrigación, pero non a pedimos. E iso é bo tamén sabelo, porque igual se pensa que os concellos estamos aí para fastidiar, e non é o caso. Estamos de convidados a unha actuación que non queríamos, e quero que conste. Vale, dito isto, a verbena fíxose, participaron as orquestas que se fixeron, sí que houbo unha discusión porque efectivamente os que son responsables de ter que dar a orden ou non de se un palco está ben montado ou non, pois ao final é unha autoridade dun concello e en última instancia pois o alcalde do concello, que é quen ao final, sin querelo, sin pedilo, sin estar de acordo, temos que facer. Vale? É esa lei de espectáculos. Entón, a orquesta, que usted xa non o sabía, e tamén tuvemos que preguntar se actuou ou non, ao final actuou, porque efectivamente a vontade de todos é arranxar as cousas, e a vontade de todos é intentar que haxa as autorizacións posibles para todos os espectáculos. Entón, se hai unha discrepancia dun técnico municipal porque entende que algo non está ben montado, pois, cando menos teremos que dialogar con el e intentar que cambie de opinión, pero sempre salvagardando o necesario, que é a seguridade do evento. Porque, claro, aquí é moi fácil, desde a barreira, decir que autorice outro, pero se hai un accidente, usted sabe que se hai un accidente, o responsable non vai ser Rianxo en Común nin o concelleiro da oposición. Usted estaría dicíndome agora por que non mandei un enxeñeiro. Sí, home, sí, que é o que pasa? Sí, home, sí. No, home, no. Bueno, ao remate, sí, home. No, o peche e a apertura ao final, o alcalde responsabilizouse de que se puidera abrir esa orquesta e de que actuara a orquesta, vale? E o alcalde vai apoiar que se fagan as orquestas, e que fagan e que actúen e que fagan as actuacións que poidan. Esa é a miña vontade. E creo que ademais hai un avance e unha mellora pouco a pouco na maneira de entender incluso a propia lei e que vai ir flexibilizándose. Que pasa? Que a Comisión do Carmen, e hai membros aquí presentes, pagaron o pato de unha lei, probablemente é das primeiras que está ao abeiro da nova lei. Entón, falta facer o engranaxe. Agora ha de ser bastante máis doado. Probablemente porque vai chegar un aviso, non me acordo como se chama, unha consideración previa, unha autorización previa, donde se responsabiliza xa non o alcalde, senón o propio membro da comisión, vanse responsabilizar eles diso. E logo tamén hai unha aclaración que pedíamos que tamén a Xunta nos fixera, que é quen pode autorizar técnicamente, quen é o competente para realizar esa actuación. Porque é arquitecto, é enxeñeiro, é auxiliar administrativo, é o alcalde, é técnico de obras, quen é o competente? Queríamos que nos matizaran iso para ver quen de todos os posibles profesionais é o competente, a persoa que pode realizar esa avaliación do que hai. E tamén lle teño que dicir unha cousa. Hai 2 anos aproximadamente, unha decisión de tipo técnico, estou convencido de que salvou un posible accidente nas festas do Pazo. Porque iba a montar unha montaxe dunha estrutura que non ia aguantar as rachas de vento que se daban. Lío, efectivamente, discusións, a comisión tal, bueno, pois ao final reduciuse o espacio desa cousa, e ben o sabe, e creo que foi unha decisión correcta, contra o criterio da propia orquesta, e creo que foi correcta porque impediu pois que unha racha de vento que as houbo. No, a ver, concelleiro, por favor, este é o meu apartado, eu lle deixo vía libre para que usted se exprese ali, e ahora me toca. No, me estou dando datos de que ás veces non teño ningún interese en andar con problemas, e estou desexando que se melloren os protocolos para, si non hai que mandar incluso a ninguén ali, é simplemente estar aquí no Concello recibindo a documentación, pois que non quepa ningunha dúbida que así o vamos a intentar. Con esa autorización previa, entendo que moitas festas van ir ao abeiro desa autorización previa e que van transcurrir sin máis sobresalto as festividades. Sempre que traian esa documentación que se lles vai solicitar, adicional e de donde alguén se fai responsable e hai un seguro. Entón, sinto que a Comisión fora unha das primeiras en chocar entre o modelo anterior e o modelo novo que se busca, pero creo que a cousa vai ir mellorando. E, en todo caso, por parte do Concello, sí que a intención do Grupo de Goberno sempre é favorecer que transcurran con toda a normalidade e dar as facilidades posibles. E esa é a intención. Incluso, ás veces, somos nós os que impulsamos festas que queremos colaborar e somos nós os que damos a cara diante de portos, xa non por tema económico, sino que incluso para favorecer que haxa actividade na zona portuaria. Damos nós, poñemos nós o Concello, e decimos somos nós os que organizamos a festa, precisamente para que non se topen coas imposibilidades ás veces de realizar a actividade ali. Quer dicir que nós temos esa vontade de que transcurra. Eu sinto que fora a primeira, espero que todas estas consideracións se vayan ir resolvendo nun futuro e evitemos, pois, efectivamente, os apuros de última hora de ter que andar con precintos e desprecintos e cousas así que enturbian a festa e que nadie as quere, que nadie as quere. Entón, vamos a ir aclarando temas, eu creo que hai aclaracións posteriores despois desa xornada do día 13 da nova lei que aclara bastante máis o asunto, e sí que, por parte dos meus técnicos, sí que lles gustaría saber, e así se dirixiron á Xunta, que intentaran perfilar un pouco máis esa palabra, ese autoridade competente, ese técnico competente, para saber con precisión quen é, e canto máis abano de profesións avalen a instalación dun palco, pois estupendo. Vale, entón, iso é un pouco a vontade, non? Sigo con algunha cousa máis. Con bacheos están indo ao ritmo, esta vez estuveron por Taragoña, imagino que dentro dos días irán a Isorna, tamén están indo acompañando ás veces coas limpezas que se están facendo con motivo, digamos, dos elementos. Eu creo que en Isorna, agora en 15 días están con iso, esta última semana estuveron na zona de Taragoña facendo algunha cousa. Poñerémonos de contacto cos Sergas para trasladar o tema da xubilación, ou, no seu caso, pois igual o que hai que facer é preparar efectivamente moción. e ir preparando incluso movilizacións, porque eu estou vendo que son moitos os concellos onde está habendo problemas para sustituir determinados perfís de profesionais. Aquí tuvémolo co pediatra, eu nada máis abres o xornal e aparecen problemas de pediatría en moitísimos consultorios de concellos ou mermas de vacacións que non se cubren en centros de saúde. Entón, igual hai que ir limpar. Tomo nota dos sendeiros e que eu creo que foran, a min cónstame que fora Gabriel a limpar un dos que temos aí en mente desde hai moitísimo tempo. Ou non dá con el ou tal, pero preguntarei por el porque tal. Co saneamento de Isorna, especialmente Quintáns e Leiro, eu teño un pouquichiño, a ver, había un certo compromiso de sacar a licitación agora a depuradora de Rianxo, e co remanente, co sobrante do diñeiro que non fora, dedicalo a algún destes proxectos que a Xunta deixou sen executar. Eu creo que non podemos esperar moito máis, en todo caso, tamén o que podemos ir traballando en ter xa algún proxecto para ir presentando a algún plan de obras da Diputación se non se dá unha resposta nun prazo razonable de maneira afirmativa. Eu creo que non pode esperar máis Isorna, Leiro ou algún tramo bueno, non podemos esperar moito máis a incorporar a rede de saneamento e aproveitaremos o POS. Tamén estamos aproveitando, usted sabe que no POS normalmente están indo proxectos de saneamento por valor de cento e pico, 200.000, 200 e pico mil euros. Entón, bueno, o de Quintáns pois ha de ir bastante caro, creo que tamén están preparando, pero ese non está dentro deste compromiso, ese é algo que hai que incorporar ao plan de obras. Entón, creo que algo están traballando con Vilas e esa zona de aí. Vale? Sí, algo están preparando para traelo, se posible, a algún pos. Tomo nota tamén da limpeza do Muiños, dos maceteiros e das papeleiras que me mencionan. E, efectivamente, pois igual hai que instalar algún espello máis, porque é necesario, ás veces o que non podemos é, nos normalmente facemos algunhas limpezas en fincas ao abeiro da lei de incendios. O que non podes estar pedíndolle a alguén que lle medren as ervas por temas de visibilidade. Unha erva ou unha palla nunha finca non é un problema dun incendio, é a situación normal dunha finca no rural. Ten que medrar a erva ou ter tal. Outra cousa é que se desbordara ou houbera risco de incendios, ter un nivel de erva que igual non é bo para salir co coche, pero sí que non que cumple o que é a normativa de incendios, pois igual o que hai que resolver é de outra maneira o acceso, ver de poñer un espello na salida que favoreza esa visibilidade, non? Porque non podemos estar, a min cónstame que unha das parcelas onde se queixaron da visibilidade é ali na zona de Santa Lucía, non? En Monte Grande. Sí, claro, esa a finca xa, pero estuvo limpa, ahora hai hai ervas e uns fieitos, pero limparon. Sí. Ben, entón intentaremos facelo e instalar, pois igual é o máis operativo instalar un espello ali na zona. Ben, pola miña parte máis nada, creo que contestei a case que todo. Nada, pasaríamos, se alguén do público quere dirixirse, facendo algunha pregunta, sí. Bueno, nós somos representantes da Comisión do Carmen, con respecto ao que dixo, teño que corregirlo, porque nós presentamos toda a documentación que sería o DOGA, a máis o Ayuntamiento de Rianxo. Unha vez montado o palco, un técnico competente da orquesta presentou aquí o documento que se facía responsable. Entonces, un técnico de aquí, da policía local, nos dixo que eso non valía. Entón, a nosa pregunta é, por que non vale? Porque o dixo eu. Que capacidade ten el para dicir que non vale? Eu, a policía local, terá as súas cousas para a seguridade e tal. Pero non creo que un policía local sepa moito máis que un técnico de montaje. Non o creo. Entonces, cal é o problema? Cal é o problema para que viñan a meter ali a cinta? Cal foi o problema? Eso que queremos saber, cal é o problema? Porque nós cumplimos, eu cando falei con ele dixen, nós cumplimos a lei, cal é o que non estamos cumplindo? E dixen, este papel non vale, pero por que non vale? E eu dixen, esa representante, por que non vale? Pero que a mí eso non me vale tampouco. A nosa cuestión non nos vale. E queremos saber por qué. Si foi unha comisionaría dele ou Presentamos todo o que se requireu. E cando unha vez montado o escenario, se trouxo certificado conforme era cada persona se facía responsable de montar. Por que non vale? Eso que queremos saber nós, por que non vale? Bueno, eu comentei tamén ao longo da intervención que hai un matiz sobre o técnico competente. Técnico competente, o Concello pode entender que é un arquitecto. E se non é arquitecto, pois non vale un técnico do palco. Porque un técnico de palco, eu tampouco sei que titulación ten o técnico do palco. Van, para entendernos. Pode ser un enxeñeiro, pode ser tal, pero tamén que o precisen. E eu o que estaba dicindo antes, que o teñen que precisar. Que tipo de técnico? Mira, se non podedes facer unha cousa tranquilamente, evitades moitos problemas. Vos mismos, o ayuntamento, contratades a un enxeñeiro ou a técnico competente que vos queirades. E cada vez que hai unha actuación rianxo, que pasa ese técnico. E acabamos de todos os problemas. Pasou o mismo na festa de Rajoy, pasou o mismo. Pois non creo. Eu penso que tampouco. Nin tampouco no resto das festas que se fixeron aquí. No resto das verbenas xa non houbo ese problema. E seguramente non presentaría ese papel que presentamos nós. Está entendido. Ben, pero en todo caso transcurreu, fíxose, actuou esa orquesta e as seguintes que as houbo transcurriron con toda a normalidade. Pero mira, Adolfo, xa, pero bueno, ben, eu creo que xa está. 2 días, 2 mañás, preguntando por ese tema, para que non houbera problemas, para presentar toda a documentación, espera, deixame falar, para presentar toda a documentación necesaria para que non pasara. E chega, xusto, cando monta, pumba. Que che parece? Bonito? Non me parece bonito. No, non é bonito. Pero estou seguro que se estuveron facendo o posible e se está facendo o posible para corrixir eso. Vale? E de feito, e aos feitos me remito, xa non houbo problema en ningunha outra das xa na propia festa no Carme, non só as de Taragoña, por non metelas no medio, sino que xa nas do Carme tampouco houbo problema. Hai unha discrepancia de quen pode ser o técnico responsable, que hai quen pensa que é un enxeñeiro, ou só determinado tipo de enxeñeiro, ou un arquitecto. E en todo caso, a ver, isto é un apartado que ten, usted pregunta e eu lle contesto, pero non é ilimitado, non vamos, non é o momento de debatir aquí ustedes con nós. Non, non. O que non é de agrado é que nós presentemos todo e teñemos todo como exige a lei, porque o exigía a lei, porque o exige Europa, porque estuvemos aquí e nos pasaste os vosos papeles, o ayuntamento, que non nos quitamos ningún sitio, que nos dou a documentación que tiñamos que presentar, foi o ayuntamento de Rianxo. Presentamos todo como había que presentar. É que depois chega un momento é que nos veña a presentar a orquesta. En todo caso, xa, pero sigo dicindo, o resto das actuacións foron adiante e quen avala toda a actuación, neste caso foi a tenente de alcalde que ocupaba o cargo de alcaldesa accidental. Tamén si un... Pois, porque está a fala de técnico competente e está sin aclarar. No momento que se aclare, no momento que, e isto non é un diálogo, no momento que se aclare eso de técnico competente, seguramente sexa máis doado, como foi nas festas de Taragoña e como foi no resto das festas do Carmen, e como será, espero que nun futuro. E a partir de aí, pois, veremos. Mira, queríamos, a comisión queríamos ter un trato polo menos similar ao da Guadalupe, a comisión de festas de Guadalupe. Sí, por unha sencilla razón, mira. Nós facemos a sesión del domingo e temos un mercadillo aí. Como comprenderás, non nos gusta estar absolutamente para nada. É que non sabes se está a sesión del ou non. Nós queremos saber se non podemos ter o mesmo trato que eles. Eu respondo. Non teñamos tamén un mercadillo. Eu vou responder, sí, de acordo. Vou ser moi clariño coas cousas. Eu, cambiar o mercadillo ou suprimilo, como nas festas de Guadalupe, sí. Ahora, as festas do Carmen, para min non teñen... As festas da Guadalupe son as festas patronais deste Concello. Entón, o trato, sí, é así, é así. Eu, polo menos, é a maneira que este equipo... Non me quero mollar, non quero ir polas ramas e parecer que son iguales. Hai unhas festas que para min son as patronais do Concello, que son as festas de Guadalupe. Eu quero mollarme, non debo dicir as 20 festas, porque no momento que entramos co Carmen é festas de Taragoña, tamén teñen o mesmo trato que as festas de Guadalupe, as festas que se poden facer en Isorna, as festas que se poden facer en Asados, e todas as festas que teñan o mismo trato que as festas de Guadalupe. E non é así. Eu doulle as mesmas respostas a todos intentamos botar unha man na medida das posibilidades e a cada quen tratando coa súa especificidade. Pretender que sexa o mesmo que as festas de Guadalupe, eu aí entendo que non. Eu entendo que non, e me quero mollar coas festas, tal. Entón, si me pide exclusivamente sacar o que é o mercadillo, abórdase, que non hai ningún problema polo mercadillo, suprimilo igual, pero para min as festas de Guadalupe son diferentes ao resto das festas das parroquias ou outras festas de distinto sino. E iso, para min, é a maneira que eu teño entender as festividades. E digo, este non é o espacio de diálogo. Usted pregunta e eu lle respondo. Entón, o que non hai cancha ilimitada. Non é cancha ilimitada. O de que usted poda someterme a un interrogatorio nesta sesión. Non é así. Non vai así, eh? Non vai así. Nós o que non queremos é ser como a Guadalupe, ni moito menos. Pero queremos ter un trato similar. Vou insistir, vale, está entendido. Se a cousa é que saque o mercadillo, abordámolo para que saia o mercadillo. Eu quero que os partidos estén, eu penso que estarán na mesma opinión que nós, porque penso que as festas do Carmen de Rianxo tamén merecen un bo trato. Creo que o teñen, creo que o teñen, creo que o teñen, creo que o teñen, creo que o teñen. E creo que o teñen, e creo que o teñen, pero non entrar pola vía de que somos iguales ás festas de Guadalupe, que son as festas patronais do Concello, e así eu creo que teñen que ser. Eu non quero tamén falarlle a todo o mundo e darlle a píldora que queren. As festas de Guadalupe son moi diferentes ao resto das festividades. E se non o Carmen, pois haberá que darlle o mesmo trato a todas as festas que se dan nas parroquias. E creo que non o recibe tampouco. A festa do Carmen tampouco se compara nin pola duración, nin por determinadas cousas. Poderíamos falar de cousas que sí se dan no Carmen e non se dan ao resto das parroquias. E poderíamos falalo, eh? Vale. Sí, pero non é o pleno a sesión onde se aborden ese tipo de circunstancias. Te pregunta e eu lle digo. Sí, pero si preguntas xusto si se pode sacar o mercadillo, a resposta, sí. Vale? Outra pregunta máis, eh? Si xa acabo. Eu penso que o Ayuntamiento debía tomar medidas sobre eso, sobre o campo, por unha da sencilla razón. Pasou o mesmo que a Feira do Libro. Eu penso que tedes que buscar ubicación para outras cousas. Eu penso que todo non cae no campo. Non podemos ter todo aquí. A Feira do Libro, o mercadillo, todo mezclado. Eu penso que tedes que buscar outra alternativa. Ou a Feira do Libro non cae no campo da Riba. Eu penso que cada un ten que ter o seu espacio, que non podemos é ter todo no campo. É a miña opinión, eu non sei que tendas con respecto a eso, porque... Os da Feira do Libro queren compartir co mercadillo, porque queren o batiburrillo, incluso quererían que estuvera a festa da xouba ese día. Así o queren, por ver esa mistura. En todo caso, sí que tamén participamos desa preocupación de que efectivamente ás veces hai determinados incomodos e cos concertos e coa programación que tamén houbo ese fin de semana. Entón haberá que mirar como conxugar os diferentes intereses. Ora, tamén os do... Bueno, eu animo a... Bueno, todas son cousas moi delicadas porque ninguén quere cambiar, ninguén quere cambiar. Ben, máis do público. Así nos vai, así nos vai, non? Nós preguntamos así a xestión do que a tesorería vai ser público ou privada. Nós estamos falando con varias empresas a ver que tipoloxía de formato se podía establecer. Na xa no seu día si lle da fixo a concesión da Ambial e era pois algo moi interesante, un logro bastante interesante para baixar o precio do usuario. Segundo, dar información completa ás persoas maiores cando teñen que facer unha subvención, como por exemplo o arranxo das cociñas e dos baños. Hai persoas maiores que viven en casas que non teñen nin cuarto de baño nin cociña axeitado propio. Entonces, bueno, xa se dou o caso que viñeron aquí e non se les pudo informar, non era o sitio, ningún lugar adecuado. Como antes fixeres referencia á educación social, pois un pouco de empatía a hora de tratar que as persoas maiores e darlle toda a información que precisan, porque a información é poder, é saber, é ter recursos. Por outra, claro, as macetas están moi ben que estean plantadas, pero a mí me sabe de moi mal gusto ver como diante de un concello un funcionario pois este fumando cada 2 por 3. Eso tampouco queda ben. Terceiro, pedir a ambulancia ás 24 horas. É moi importante ter a ambulancia ás 24 horas. Desde logo non surge si a apertura do centro de día, porque hai moita xente en espera e probablemente pois, cando xa se abra pois, nin a poidan disfrutar. No, máis nada. A primeira opción, eu creo que non sei se os restantes membros da corporación así o faláramos, pero en todo momento sempre se falou dunha xestión pública do centro de día como primeira opción. Entón, integrarse na rede sería o ideal para a sostibilidade incluso do modelo e do xestión. En todo caso, será a propia comisión a que aborde o sistema. Pero para min, eu tamén o digo e agora falo como membro do grupo de goberno, entendo que o ideal sería que o que é o centro de día e incluso, pois, si en algún momento conseguimos ou unha residencia ou algún outro equipamento, se mantuvera na esfera pública, tanto para a xestión do personal como do recurso, tal. Eu creo que é o que garantiza a sobrevivencia futura da instalación. En todo caso, como tamén hai unha petición que intentaremos darlle vía, que é a da súa participación na comisión, intentaríamos falar diso. Eu creo que a vía privada ha de ser unha das últimas que está aí, ou da xestión compartida que poidamos facer, pero en todo momento eu sempre me referín ao centro de día como un centro público, e eu creo que sería pois complicado. Non falo que sea privado, digo que sea de xestión. Xa, pero bueno, eu creo que a idea é garantir que a Xunta de Galicia participe connosco na xestión, como fai tamén ou como facemos no ámbito da escola infantil como modelo, non? Eu creo que é apropiado. Tomo nota da petición das 24 horas, o despliegue non é fácil, sabe que aquí tamén tuvemos un momento donde o despliegue das ambulancias incluso non tuvemos ningunha. Xa, quero dicir que logrouse, cónstame que tamén houve intervención por parte da voceira do Partido Popular para traer unha ambulancia diurna, intentaremos pois tamén seguir esa e demandar ambulancias 24 horas. Ora, atención, entendo que temos que intentalo conseguir, pero non somos nós o Concello quen fai o despliegue das ambulancias, que é unha estrutura dependente do Sergas que a concede. Intentaremos que este ás 24 horas e que poida estar connosco todo o tempo, que sempre garantiza unha mellor atención. Entón trasladaremoslle, como lle vamos trasladar o tema de matronas e todo iso aí. Unha das medidas que me falaba antes do centro de día era buscar os cartos. Houbo o pleno de orzamentos, vai unha cantidade que responde á realidade, blíndase a posibilidade de ter nos orzamentos ese 1.300.000 que é a chega do Concello. E, de alguma maneira, iso abre vía a que agora a interventoria poida traballar en calqueira momento en facernos un prego para que poidamos conseguir o millón e pico restante, poidamos adquirilo. Pero pasa pola solicitude dun crédito, esa parte. É o que xa está incorporado aos orzamentos, figura aí, xa como unha especie de gasto que nos vai vir, pero agora é necesario materialmente ir por ese recurso. Sabemos que dá, que as contas e o nivel de endebedamento que ten o Concello dá, non vai haber imposibilidade de acudir a él, incluso algunha outra medida intermedia vai limpar de outros créditos para que basicamente o crédito que teñamos que facer fronte durante estes anos sexa o do centro de día. E van salir as contas e van salir os números favorables para que así sexa. Entón, nós estamos con esa idea, tan pronto poidamos poder adquirir o patrimonio e logo entrar pois tamén a falar no de antes. Vale. Creo que o Colexio de Educadores Sociais tamén se quería dirixir a nós. Pois, boa tarde, eu me vou poñer de pé, porque a ocasión merece. Eu sou Natalia, sou a vicepresidenta do Colexio de Educadoras e Educadores Sociais, e antes de nada, pois, quero dar os parabéns ao Concello e logo as grazas por esta unanimidade, non? Nesta moción de lei. Os parabéns, porque sabemos que históricamente o Concello de Rianxo non só aposta pola educación social, sino polas intervencións sociais de calidade. E iso se fai gracias á contratación de educadoras e educadores sociais no ámbito da acción socioeducativa, non? Sei de primeira man, porque eu traballei aquí xa fai anos, moitísimos anos, que hai un equipo de persoas profesionais da educación social traballando desde fai moitos anos, e iso merece os parabéns por parte do Colexio de Educación Social ou educadoras e educadores sociais, porque apostades por esta profesión, non? Espero, no meu nome, non? E falo no nome do Colexio, que sigades apostando por esta profesión. A aprobación desta lei, en este caso, que apoyedes hoxe aquí, non é só loitar pola nosa regulación, non? E polo noso malestar como profesionais. En primeiro lugar está a cidadanía. Sabemos a trayectoria deste Concello na loita polos dereitos da cidadanía. En primeiro lugar, aprobar esta lei implicaría xustiza social e implicaría o dereito á xente, á cidadanía e á educación social. Entonces, é importantísimo que concellos como Rianxo aprobades esta moción de lei e, contestando un poquinho ao grupo do PP, aprobouse a moción de lei por primeira vez na Deputación de Pontevedra, hubo declaración institucional da Deputación da Coruña fai un mes, mañán estamos na Deputación de Ourense e o luns na Deputación de Lugo. Temos varias estrategias a nivel do país e a nivel do Estado español para que desde o Parlamento de Galicia, por lo menos a nivel noso, se cumpla o artigo 87.2 da Constitución, non? E poidamos ter unha lei que regularice a nós como profesionais e unha maior calidade nas intervencións sociais, que é o que queremos un pouco desde a nosa profesión. Moitas grazas. Bueno, pois deixamos aquí unha documentación para o Concello e tamén nos gustaría sacar unha foto final. Vale, grazas.